pastel de pavías. Uh-huh. Eu nunca fixei ningún pastel con pavías, con amorodos, con outras froitas, sí, pero con pavías. Pois están maduriñas e teñen así sabor, é un pastel riquísimo. Oi, provei un ano almorzo e están cheiñas de sabor, riquísimo. E ademais é super doado, xa verás. Ajá. Que ides precisar? 10 pavías, 300 gramos de azucre, 80 gramos de fariña, 4 ovos e 300 mililitros de leite. Un chisquiño de sal, esa está. ¿Seguro? Segurísimo. Bueno, eu fío me decís, ¿sabes? ¿E por onde comenzamos? Pois empezamos por picar as pavías. Temos aquí as 10 pavías e imos a picalas. Ti en cadradiños, para facer unha marmelada. Ah, os aquí imos facer unha mermelada para acompañar o pastel. Eu vou a ir picando as en lúas, porque esas pavías van a ir no interior do pastel. O plan non pode ser mellor. Bueno, como están tan maduriñas, mira, teñen un montón de zumes, a vou aproveitar este zume para que lle dé máis sabor a mermelada. Ben pensado. E con pele todo, non? Sí, están ben lavadiñas e a pele riquísima. Home, laveinas, por favor, están limpirmas. Home, se non nos gusta a pel, pois podemos sacarla. Pero a min a pel das pavías pareceme que non o máis rico, pero... Pero casi. Eu xa engulipaba esa lúa. Sai a lúa al arriba, meu amor, imo la vere. Sai a lúa al arriba, meu amor, imo la vere. Non hai sol que cheje a lúa, nin o noso ben querer, nin o noso ben querer. Ai a la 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 la. Que che parece? Que bonito. Para as túas lúas, eh? Ora ti tes que cantarlle unha pos meus dados para marmelada. Bueno, os teus dados van a ir xa para marmelada. E as lúas, que xa están cortadiñas, vou a reservalas aquí. Sí, sí. Mira como cambiou de tema. O caso é non cantar. E as carabuñas, oye, que podemos gardalas para plantalas, eh? Sí? Claro. Bueno, pois pues eso, as aí no fregadeiro. A ver se nos sale un pavieiro aí. Para o próximo pastel. E mira, lle botamos un pouco de auga a marmelada ou... En principio non, porque como é unha froita que ten bastante auga... Miramos, cando empece a ferver e co azucre, decidimos se lle botamos un pouquiño de auga ou non. Ah, que pase o azucre logo. Temos botarlle como 2/3, uns 200 gramos, así un pouquiño máis. Así, a ollo de merchi. A ollo de merchi, aquí deixamos 100 gramos aproximadamente para o pastel. E a cocer. Agora toca facer o amodo do pastel. Pois veña, que xa temos aquí todas as cousas que precisamos, non? Sí, estes 4 ovos que batemos un pouquiño co azucre. E van enteiros, non separamos as claras das xemas. Nada. E co 100 gramos de azúcar a bordo, merchi dalle con ritmo. Oye, que ven a recende isto, eh? Ves, mira, sen botar de auga, xa vai soltando a pavía todo o zume. Esa non fai falla. Porque estaban maduriñas, ten un aroma fantástico. E canto tempo ten que estar, máis ou menos? Mira, vai estar fervendo 10 minutiños. Despois pasamos o batedor eléctrico. Uh-huh. E outros 10 minutiños mínimo. O asunto pide calma. Máis que o amoado, que vai vento en popa. Xa están batidos os ovos. Bótame o leite, eses 300 mililitros. Leite enteiro. Que lle dá un saborciño máis rico. Tienes que chocote todo, xa? Todo, todo, todo. Aí está. Un chisco de sal e... a fariña. Peneirar, peneirarí, tiri, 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 tiri. A min encantame este trebello. Pouco a pouco, non? Pouco a pouco, sí. Un amoado ben fácil de preparar, eh? Dende logo, cun par de voltiñas máis, xa vai collendo outra pinta. Caramba, os dadiños de pavía xa se converteron en marmelada. Está moi rica. Cheiña de sabor, eh? E foi moi doado facela, 10 minutiños o lume. Despois pasarlle a batedora. Claro, para que quede ben finiña, rica. E despois outros 10 minutos máis cocendo. Non é unha marmelada así espesota, espesota como a que mercamos. Non leva tanto azucre, nin está tan cociñada. Pero como a imos a gastar hoxe mañá... Sí, sobrar non creo que sobre. Cullerón, cullerón en medio, vai no amoado. E o resto imos poñela na mesa para acompañar o pastel. E despois de remexer un pouquiño... Podemos montar o pastel xa. Fai nos falla o molde para enfariñar e manteigar. Iso encargo medio que sou vale. A experta en manteigadora. Pois vou a ir eu xa prendendo o forno a 180 graus. Pero veña, fai algo. É bulindo, que Leni ten case disposto o molde. Moi ben, pois agora un pouquiño de fariña. E agora sí, xa poden ir pasando as pavías. Mirade que bonitas. Bueno, este pastel encántame porque leva tanta froita e aparte unha froita natural, tan chea de sabor, tan rica. Cando estamos en tempada, verdade, é unha maravilla. Como recende. E aínda sobrou unha pouca, eh? Esa para picar agora. Oi, para picar agora. Mentras está o pastel mismo no forno. Correcto. Pois agora temos que poñer o amoado por riba con cuidadiño. Amodiño, a verdad, é que é unha cousa ben extraña, eh? Así tan líquido.
e que logo isto se poda cortar e comer. É como a torta de queixo, ten un aire así, falta yo queixo. Pero ten as pavías. Agora ten que ir ao forno, 40 minutos a 180 graus. Pues pero ven, como cada forno é un mundo, cando leve 30 hai que botar un vistazo. Hai que ir controlando. Para sacalo no seu punto. E despois de 40 minutos a 180 graus... Oi, que bonita, veña, quita pa fora e pincha a ver se xa está. Está precioso. Oi, mira, perfecto. Pois sí, quedou un pastel moi resultón. E bota un recendiño. Ahora hai que deixala refriar un pouquiño para desmoldar. Ben, o sei, que sempre estás cámer malaria. Hai que agardar a que a refríe. Xa o sei, merchi. Pero despois sentadiñas no sardín. Cun pouquiño de marmelada, un anaco de pastel. Ai, que plan tan apetitoso.